Bueno, bons días a todos. Gracias pola vosa presencia. O motivo desta roda de prensa é que, bueno, empeza un novo curso político e vemos que o alcalde empeza con forza o equipo, o curso político con un ataque mediático propagandístico espectacular. Bueno, nós queremos dar a nosa visión de cal é a situación do Concello, que se aleija bastante, como vamos a demostrar do que o alcalde trata de vender, con visitas ao presidente da Xunta, con visitas de conselleiros a Estrada, con rodas de prensa, de presentacións de plans xerales. A realidade é un pouco bastante diferente. Eu lín a reportaxe que saliu nos medios de comunicación da visita do alcalde. E se ben é certo que sí que se facían unha serie de alusións a cuestións importantes para o Concello, non é menos certo que non se dou ningunha solución. E tampouco me parece a min que sea máis que unha cuestión propagandística que despois de 2 anos en medio de goberno, por primeira vez, empecemos a reivindicar as cuestións que a Xunta de Galicia ten pendiente que Estrada. Por lo tanto, consideramos que esta visita non é máis que eso, pois un inicio de curso mediático e propagandístico que non sirve absolutamente para nada. E van a comprobar os veciños, xa lles vou adiantando eu, que van a empezar a salir estudios, propostas, protocolos, contratos, pero que non se vai a facer absolutamente nada nin na autovía, nin en solo industrial, nin en ningunha outra obra importante das que ten pendientes este Concello. É evidente que non se moveu nada na autovía, en absoluto, nin se vai a mover, evidentemente, nesta legislatura, pero tamén é certo que o PP vai empezar xa a facer propaganda ao respecto, a propaganda que nos ten acostumbrados. O mesmo pódese dicir da variante, que a pesar das iniciativas do noso grupo en Madrid non hai resposta e todos recordamos as declaracións de Ana Pastor cando estuvo na Estrada en campaña electoral dicindo que se iba a preocupar por esa infraestructura e que iba a buscar solucións. Non hai nada de nada 2 anos e medio despois e nada se espera no futuro, máis que, xa digo, propaganda. A propaganda e esta política bananera que nos teñen acostumbrados, como quedou demostrado para bochorno de todos os estradenses na Volta Ciclista a España, na famosa etapa, co famoso recorrido do señor alcalde, absolutamente irresponsable e irrespetuoso co cargo que ocupa. Eso é o que nos espera, e pouco máis. Si ben é certo que se fixo a obra do Pérez Biondi, algo no que empezamos a traballar xa no goberno anterior, tamén é certo que ao mesmo tempo que se fai o Pérez Biondi se reducen o número de profesores do Pérez Biondi, sendo o Pérez Biondi o colexio con máis matrícula do noso Concello, reduciouse o número de profesores en 6 o ano pasado e en 6 este curso. E, por un lado, queremos decirlle aos ciudadanos que estamos pola defensa da enseñanza pública, pero por outro lado hai recortes serios que afectan tanto ao profesorado como a comedores, por exemplo, do que se teñen que facer cargo as APAs. Ben, nós creemos que este goberno o que está facendo é concentrando todos os recursos, poucos por certo, os poucos recursos, posto que, como saleu estes días no medio de comunicación, o Concello da Estrada é un dos que menos invirte por habitante de toda a comarca, unha cantidad ridícula de 68 euros, 48 euros, cando a presión fiscal chega aos 260, 270. Por lo tanto, o que está facendo é concentrando en campos de fútbol e nos viales da Diputación a inversión que lle corresponde ao Concello da Estrada para todo o término municipal da Diputación. E iso que está a facer que o 90% da población pois teña
deteriorándose permanentemente os servicios esenciales, como poden ser o bacheo e o desbroce das pistas e a reposición de novos firmes, a falta absoluta de actuacións en saneamento, a falta absoluta de actuacións en abastecementos de augas, excepto unha pequena obra de Guimarães, e que está facendo que se lles pide aos veciños un esforzo tremendo en IBI para despois empeorar os servicios. É dicir, este goberno está facendo que aos veciños paguen un IBI que debería de utilizarse precisamente en esos servicios, no todo o rural estradense, tanto en viales como en desbroces, como en mantemento, como en novos reposicións, como en novos saneamentos e novos abastecementos de auga, e o que estamos facendo é concentrando todos os recursos en o 10% da población. Ademais de financiarlle obras á Diputación que non ten por que financiarlle este Concello. O Concello non ten por que poñer diñeiro en obras que ten que executar a Diputación de Pontevedra. Eso sería gestión. Non se pode vender como gestión coller todos os recursos do Concello e poñeros a disposición das obras que en realidad tendría que ejecutar a Diputación, como son, se se queren facer campos de fútbol ou viales, e non coller todos os plans de obras que lle corresponden á Estrada por parte da Diputación e metelos en obras que lle corresponderían na súa totalidade de ejecución á Diputación de Pontevedra. Por lo tanto, non temos tan claro que a gestión sea tan brillante. Posto de manifesto, ademais, que a ridícula inversión deste goberno, unida á maior carga fiscal que se ten conocido no Concello da Estrada. É evidente tamén que en estes días hai outro logro importante para a Estrada, que é o Peixón. Ben, nos participamos activamente. Según as propias palabras do alcalde, prácticamente non se modificou o Peixón que nos habíamos feito, non? Pois, polo tanto, contribuímos fuertemente a que este Peixón salise adiante, e eu creo que é unha boa noticia para todos os estradenses. Pero tamén queremos deixar encima da mesa unha reflexión. O Concello ten unha reclamación de máis de 2 millóns de euros xa. Por qué? Por falta de diálogo. Foi un plan aprobado con ausencia total de diálogo, con prepotencia absoluta por parte do alcalde, e veremos se iso non nos mete en un círculo de reclamacións patrimoniais que nos deixen ao borde do colapso económico. Nos próximos meses se verá o que vai a pasar, pero entendemos que sí, que está ben aprobar o Peixón, pero que está ben tamén dialogar cos afectados para evitar que no futuro as reclamacións patrimoniais poidan arruinar o noso Concello. Por lo tanto, menos euforia, menos triunfalismo, máis humildade e máis diálogo é o que lle reclamamos ao alcalde en esta cuestión. O IBI, curiosamente, faltan e medio para as eleccións e o alcalde ocurreselle que o IBI é moi caro. Entón foi a falar con Feijóo de solucións para reducir o IBI aos estradenses. Isto forma parte da hipocresía típica dos políticos do Partido Popular. Por un lado, incrementan o IBI da Estrada exponencialmente, máis que doblando o precio do IBI no noso Concello, e por outro lado, claro, non están de acordo ca subida de Rajoy. Hombre, pero usted, aquí está, usted só está de acordo coas súas subidas, cas subidas dos demais, non, isto non deixa de ser máis que unha hipocresía, igual que Rexistro Civil. No Rexistro Civil está vendo concentracións todos os venres. Ahora, dentro de... Ali van a estar, ou estuveron xa, membros do grupo de goberno. Pois miren, ustedes aquí non fan absolutamente nada. Ustedes teñen que ir a Madrid, pero non vir aquí a venderlle aos ciudadanos que están apoiando algo cando en realidad o que están facendo é apoiando o contrario. Entonces, este tipo de actuacións de política bananera é o que nós temos que denunciar e denunciamos. Non se pode estar, por un lado,
pedíndolle aos estradenses a maior subida no IBI da historia do Concello. Temos un IBI que se pode comparar, e podo demostralo con recibos, co IBI de Santiago, e ao mesmo tempo ter os servicios de Campo Lameiro ou da Golada. E non se pode, ao mesmo tempo que subimos o IBI e que aproveitamos todos os recursos que temos para aumentar a recaudación de IBI, decir que estamos en contra da subida de Rajoy. E aviso, e avisamos ao alcalde e aos cidadáns, cuidado co IBI, co novo plan. Vai haber unha modificación do IBI co novo plan. Vas a incorporar todos os núcleos rurales ao IBI. Vai haber unha subida moi importante do IBI. En eso debería estar traballando o alcalde. E non en facer propaganda en entrevistas con Feijóo. Porque cando chegue esa revisión do IBI absolutamente necesaria, porque evidentemente o suelo urbano do Concello vai se incrementar de xeito moi importante ao incluir todos os núcleos rurales, van a empezar a chegar recibos escandalosos no medio rural. E nós queremos advertirlle aos ciudadanos que estén atentos e ao alcalde que se poña a traballar na valoración de todos esos terrenos se non quere ter problemas como os que hubo en Forcarei, donde había fincas rurales que chegaban a pagar 600 euros de IBI ao ano. Entón, de isto é do que temos que falar, e menos propaganda e menos sacar peito, porque ao final nos vamos a ter que comer as nosas propias palabras. Por lo tanto, o que estamos detectando nós é unha falta de xestión total e absoluta deste goberno, con unha inversión absolutamente baixa, a unha asfixia por parte de todas as administracións do Partido Popular, tanto de Madrid. Feijóo está anunciando unha nova subida de impostos e o goberno local está todos os anos con un incremento de impostos que levamos 3 consecutivos do IBI, e o que estamos ao mesmo tempo detectando é un deterioro dos servicios no rural fundamentalmente, aunque tamén no casco urbano, posto que as obras comunitarias no casco urbano son prácticamente inexistentes, excepto unha pequena urbanización nunha rúa, e, polo tanto, esa é a realidade, unha absoluta ausencia de ningún avance en ningunha das obras que temos pendentes da Xunta de Galicia no Concello da Estrada, excepto o tema de protección civil, que, por suposto, non é un tema prioritario para o Concello da Estrada, benvido, pero non soluciona. O que temos que avanzar é onde realmente están as nosas prioridades, que son na autovía, na circunvalación, en solo industrial. Non se fala desto para nada. Non se está facendo ningún traballo por a recuperación do sector industrial máis importante do Concello, como é o sector do mueble. Absolutamente nada. Acabamos de conocer a noticia. Este señor que criticaba os 60.000 euros da Xunta do Bloque, do conselleiro do Bloque, de subvención á Feira do Moble, se nos aparece ahora mismo con unha subvención para a Feira do Moble de 50.000 euros. É dicir, isto é o que demostra, os feitos son os que, ao final, son tan tozudos que nos levan a donde está a realidade, porque a realidade non se pode de ningún xeito cambiar por moita propaganda e por moitos paseos protocolarios de saludo desde coches da volta ciclista. Isto non se pode obviar baixo ningún concepto, nin por moito que andemos de abrazafaroles polos bares e polas festas, peores son os retornos, e ao final a realidade acaba se impoñendo. E a realidade é que o Concello da Estrada está, como o resto do país, nunha situación crítica. Solo que aquí o único que facemos é propaganda e pouca gestión. E creo, ademais, que vendo as xuntas de goberno, bueno, ademais da inseguridade xurídica que está traballando a xunta de goberno, que a min, desde logo, me ten preocupado, porque aí non hai informes de secretaría por ningún lado, e veremos a ver hasta onde chegamos con este tema, porque se están facendo contratacións sin que informe de secretaría, por vía de urxencia, facendo cousas rarísimas. Veremos a ver
hasta onde chegamos, ou se algún día non vai haber unha denuncia por este tipo de actuacións sin seguridade xurídica total e absoluta ninguna. Na que a secretaria adverte que non pode estudiar os temas porque non os conoce coa suficiente antelación. Perfecto. Ben, veremos a ver en que acaba todo eso. Entonces, esta é a realidade. Pero tamén detectamos que se contratan obras a empresas de lugares extrañísimos, de León, de Coruña, pero non hai na estrada empresas, de Santiago, de todos lados. Non hai na estrada empresas. Mira, pois non. Bueno, pois mire usted, ese é un dos seus traballos, ten que habelas. Se non as hai, faga usted porque as haxa, porque non está facendo nada en política industrial. Absolutamente nada. Nin en política de emprego. Esta é a realidade. Esta é a realidade que queremos denunciar. E, polo tanto, sei que vai a seguir co seu discurso monocorde de gran gestión, pero ao final as cifras e a realidade o van a poñer no seu sitio. E eu lle digo aos ciudadanos que estén atentos ante a avalancha publicitaria que nos espera daqui ao 2015, pero non é máis que propaganda. E visitas de conselleiros, e visitas a presidentes, e visitas a ministros, e visitas de ministros, pero ao final, os problemas da estrada están aí. E ao final é probable que non poidamos contratar con empresas da estrada porque non as hai, pero algo de responsabilidade ten usted. Polo menos cando estaba eu, el decía que eu a tiña. Que eu tiña responsabilidades en materia de emprego, en materia de industria, tiña todo tipo de responsabilidades. E agora parece que non ten ninguna. Solo nos vale con facer o dito, visitas de propaganda tanto á estrada de presidente de Diputación, de conselleiros, de ministros, todo eso non vale absolutamente para nada, porque a Volta Ciclista Estrada non reportou ni un céntimo, máis que un bochornoso espectáculo do señor alcalde en actitud non propia, de pouco respeto ao seu cargo. Iso foi o único que reportou. Propaganda, porque aquí na estrada non quedou un céntimo. E, polo tanto, nós o que queremos é dicirlle ao alcalde, que empezou con esta forza tan descomunal no novo curso político, que se centre na gestión, que se centre en que os estradenses teñan uns impostos razonables para os servicios que reciben, porque non todo é que a situación do Concello este ben ou mal ou regular. Non todo é iso. O que ten que facer un goberno que se precia de ser un goberno dos ciudadanos é cobrar uns impostos acordes aos servicios que se prestan. E o 90% do territorio da estrada hoxe en día non está percibindo ese tipo de política. Nós pedimoslle que se centre aí, que se deixe de propagandas. Por certo, que aumentou o gasto neste presuposto de propaganda e publicidade, que nos parece ben que ten que haber propaganda e publicidade, pero non é o momento de aumentala. E probablemente tampouco é o momento de facer obras como campos de fútbol, cando a situación económica é moi grave e sabemos todos que moita xente da estrada xoven tuvo que marcharse, porque aquí evidentemente non hai vida. Así que esperamos que o goberno recapacite, se centre no que se ten que centrar e se olvide da propaganda. Moitas gracias.